Lamentamos esta situación, puxemos en marcha no día de onte medidas como a prohibición de regos e baldeos para que axuden a limitar esa falta de presión. Entendemos que o problema está aí. A semana pasada non tuvemos ningún tipo de problema, tuvémoslo o luns subimos de 35 graus de temperatura, chegamos a 37, 38, a última hora da tarde houve xente que porque se veu e vimos todo o mundo que refrescou as súas vivendas con auga municipal, que regou as súas plantas ou os seus cultivos con auga municipal, e isto entre as 8 e as 10 da noite provocou que estas partes altas volveran outra vez a suprir a falta de auga. Con esta medida, o Executivo local confía en mellorar a situación que se dá precisamente nesas horas do día, a partir das 8 da tarde, cando o consumo de auga se dispara de xeito masivo, e non en todo o concello por igual, senón en puntos moi concretos do municipio. Nos puxamos en marcha ao Departamento de Augas para que nos informara de que a que podía ser debida a esta situación, e o que nos din é que se debe a un consumo puntual, en un horario puntual, moi grande por parte da veciñanza do uso que se fai da auga. Cando son moitos os veciños que aproveitan a última hora da tarde, ven para regar, ven para baldear, para refrescar, ven para ducharse, hai un consumo puntual e no mesmo momento de moita xente, e iso provoca que baixe a presión no circuito de abastecemento de auga. As vivendas que están na zona máis baixa non sufren ningún tipo de problema porque siguen tendo auga, pero esa falta de presión afecta ya as vivendas que están nunha cota un pouco máis alta do concello. Dígase Cima de Vila, que estamos detectando problemas, Escarabote, algún lugar de Triñáns, algún lugar incluso de Cabo de Cruz. De cara ao futuro, o Concello tamén consultou a varias empresas especializadas de enxeñería cal sería a mellor solución para evitar este tipo de problemas de falla de presión e cortes no Servizo Municipal de Auga, que pasarían pola construción dun segundo depósito. Puxémonos en contacto con algunha enxeñería para que nos axude a intentar solucionar este problema. Nos falan de que posiblemente teñamos que ampliar o volumen de auga do que dispoñemos para que eso axude a ter máis presión no circuito, pero hai que pensar no futuro do concello, hai que pensar nas vivendas que está previsto que se vayan a facer, no polígono industrial que estamos previsto que se amplíe tamén, e iso estamos estudiando en este momento, cal é a mellor situación para colocar ese novo depósito que nos axude a compensar un pouco esta falta de presión. Eu entendo que é para momentos puntuales. Hai xente que me di, pero vas facer unha inversión solo para ese momento puntual. Bueno, pois cando a veciñanza ten problemas, pois hai que facerlle ver que igual temos que facer unha inversión solo para ese momento puntual, e hai que facela.